Queremos. Bueno, seguimos. Non se choveu en Melide, hoxe. Hoxe non Choveu. Bueno, e saúdos para Melide. Falar de Melide é falar da pastelería Estilo, é falar dos melindres, é falar de Alberto desa pastelería, é falar de Manuel de Andrade, por favor. Ahora está así. A ver, téngelo como embaixador polo mundo, non? Hola, que tal? Digo, que ti es como embaixador de Melide polo mundo. Que contento estou de que cando eu diga algo en Recantos me fagas caso e traigas a cafetería Estilo que os nombrei ali en Recantos. Sí, sí. Son os mellores melindres de Galicia. Vai me dicir despois Piñeiro que non, pero sí que son os mellores de Galicia. Non sei se leiches algo que enseñei a cámara de uns señores que están. Bueno, non che digo nada, pois te ensino. Non te preocupes, vou facer o control de calidade porque teño que saber, como anfitrión, que lle vou ofrecer a xente. Non che parece mal, non, Alberto? No, ao contrario. Están moi ricos, eh? Depois vos vou pasar un para cada un. Un nada máis, eh? No, hai máis. Hai máis dun. Bueno, Que tal están? Están vos? Os melindres de Melide, da pastelería Estilo. Que leva, a ver, que están feitos os melindres? Pero mira unha cosa, antes de que lle preguntes a Alberto, é que seu pai está aquí e pasa moitísima vergonza e obliguei no eu a que veña Suso, porque senón non ten sentido. Están de 50 aniversario e que non este el, non ten sentido. Por favor. Muchísimas gracias por vir, ¿eh? Gracias. ¿Cómo está? Muchas gracias, ¿eh? Muy amable, muchas gracias por vir. A ver, cuéntanos, Alberto, por favor. Preguntadme antes cal era o secreto dos melindres. No, secreto no, é dicir, cuéntame o ingrediente. Este home ingrediente. Ten pouca cousa, o que é a súa farina de trigo, pois ten a súa yema de huevo, e despois ten o seu baño de azúcar. E aparte disso, pois, o que ten máis importante é o cariño que hai que poñer a iso. E que está feito en Melide. Eso tamén é moi importante, porque pois se non mira Piñeiro e vaille dicir algo ali. Mira, sabes que pasa? Que tú sabes que nos povos sempre hai os mellores críticos gastronómicos son os curas e os alcaldes. Non sabía. Sí, eu creo que sí, porque lles gusta moito comer a calquera dos dous, non? Estaban sempre metidos na cafetería Estilo. Por algo sería. Por algo sería este. Eso é calidade. Veña. Perdón que acabo de comer o melindre. Moitísimas gracias por estar esta noite con nos. Gracias a todos. Por endulzarnos o lugar esta noite. Un placer. Que sempre é moi necesario. Endulzar a vida, facedes un traballo realmente encomiable. Andrade, ti non te viches de comer moitos de pequeno, porque non sei por que razón dame que non... Por que te metes comigo? Bueno, non, eu digo porque sei o que digo.